Xa ben, traballan arreo para fabricar un dos produtos máis exquisitos da natureza, feito a partires do néctar das flores, o mel. En Lugo celébrase desde hai 26 anos a Feira do Mel, onde todos os que queiran poden facerse cun produto lucense da máis alta calidade. É unha actividade moi que cada vez está aumentando máis na provincia. E nos colaboramos coa asociación desde fai moitos anos en organizar esta feira, e incluso que sea pues, un dos momentos antes do inverno, pues, que a xente pues, veña a feira a comprar o mel, pues, que además se convertiu un pouco nunha tradición, que hai moita xente que ven a esta feira a comprar pues, mel para casi pues, para todo o inverno. E que estes apicultores gardan ben o segredo dunha boa mel. Unha boa mel é que é totalmente natural, que se saca sin azúcares, sin alimentar as colmenas, que dá o que dá, que cualla, que é totalmente natural, que non se lle fai nada a colmena, o único vacunalas pas pestes que poda haber é nada máis, sin alimentar, sin nada, que se alimenten elas polo no medio natural e no que hai. A cor, a textura, pero sobre todo o sabor, é o que diferencia as boas meles, como a que se fai en Lugo. Vengo aquí todos los años a comprar porque me gusta, la verdad me parece que no está muy manipulada la miel ni adulterada, entonces todos los años compro para todo el año. O mel é un alimento que posúe infinitas bondades e propiedades. O mel ten moitos beneficios para a salud, tomas doixa garganta, tomas mel e xa non che fai falta ir ao médico. Para os catarros, moito mellor. Antes era o que tomaban os nosos antepasados que non podían ir ao médico, mel. Outros fíxanse simplemente no sabor. Eu son a catadora oficial da miña familia da mel porque a tomo todos os días nos desayunos e dá moita enerxía e está moi rica. A produción de mel deste ano foi escasa debido ás choivas na primavera. Na Feira do Mel tamén púidose observar de cerca a principal inimiga das abellas, a vespa velutina.